Coñecer de primeira man as preocupacións do comercio local foi o obxectivo da visita que esta mañá realizou o director xeral de Comercio á sede de Zona Aberta, en Vilagarcía. Unha reunión moi interesante porque, resultou moi fructífera, porque salieron moitas cousas que pensamos levar a cabo durante este longo ano, non, que se presenta. A verdade é que estamos moi contentos porque, nos recibeu ou veu a asociación con moi bo talante, con moi boas perspectivas, e, creemos que sí que vamos a sacar cousas moi importantes desta reunión. Coincidindo que vimos de ben de rematar o período de solicitudes da orde de centros comerciais abertos, unha orde que promove precisamente as asociacións comerciais, máis de media centena en todo Galicia, que promove, como digo, ese asociacionismo, ese asesoramento, esa mantendida e ese dinamismo a todo o comercio local, en este caso de Vilagarcía. Dende Zona Aberta trasladaron as principais inquedanzas dos seus asociados, unha listaxe na que a remuda xeracional ten un peso especial. Pero o comercio local vilagarcián é unha posibilidade que se debe promover. Plantexámoslle as inquedanzas dos nosos socios, tanto no plan remuda, que é unha parte importante, porque creemos que ten que haber unha xeneración que colla os establecementos que xa están formando parte do tecido comercial de Vilagarcía, como outro tipo de plantexamentos e de dúbidas sobre as novas proxectos e os novos plantexamentos que nos fan dende a Dirección Xeral de Comercio. Neste sentido, Gabriel Alén destacou o traballo da rede de polos de emprendemento da Xunta, que conta con 15 oficinas en funcionamento a través das que se presta apoio ás persoas que desexan emprender, con especial atención ao sector comercial, incluindo un escaparate de negocios dispoñibles para procesos de remuda. Ten unha dificultade importante en todo España, non só en Galicia, pero informando de todas esas líneas de axudas, da importancia de achegarse aos polos de emprendemento e a esas líneas de axudas de ata 30.000 euros que facilitan tanto a aquel que deixa o seu negocio como a aquel que quere emprender a posibilidade de darlle unha nova vida a ese comercio. Durante a reunión, Alén puxo en valor o apoio da Xunta ao sector a través das medidas recollidas no Plan Estratégico do Comercio de Galicia 25-30, documento que contempla, entre outras actuacións, as orientadas á digitalización e modernización do comercio, tamén a súa dinamización, como é o caso dos bonos Activa Comercio. Unha orde de axudas que na que poñemos a disposición do comercio galego preto de 4 millóns de euros e que queremos que durante todo o ano este informado o comercio local e sepa da importancia non só das campañas de dinamización, senón tamén da importancia de mellorar competitivamente, modernizar os nosos negocios, no eido da digitalización, pero tamén na imaxe e na estética, digamos, do comercio